Benvidas e benvidos ao Instagal. Toca falar de lingua unha semana máis, desta volta da palabra chafulleiro. Comezamos pola máis popular, que foi chafalleiro, que é precisamente unha variante do termo que nós utilizábamos, chafulleiro. Esta semana creo que non está de máis lembrar cal é o significado propio deste termo, que é unha persoa pois que fai malas cousas, así un pouco sen xeito e desorganizadamente. Por qué? Porque recibimos moitos termos que en realidade non tiñan o significado que buscabamos. Deunos a sensación de que moitas de vós entendestes o termo como un insulto en xeral e non co seu significado propio. E se continuamos falando do termo chafulleiro, temos que dicir que recibimos varias variantes. Chafallas, chafallán, chanfullas, chafullas e achafallado. A segunda máis popular foi un termo que agardábamos impacientes, que é trapalleiro, aínda que tamén nos enviastes trapallas. Tamén recibimos moitas respostas coa palabra chapuceiro, aínda que tamén recibimos chapuzas e chapuceiriño. Chambón foi moi popular tamén, e fozón, que vén de fozar e que supoñemos máis ou menos que o significado sacastes porque cando fozas na terra ou así, pois ensúciaste. E dentro de fozón, fozalleiro, fozallán e fozas. E toca falar de castelanismos. Batiburrillo, que tamén sería unha acepción dubidosa porque non tería exactamente o significado de chafulleiro. Fuleiro, galeguización do castelán fulero e que significaría chapuceiro. Mamarracheiro, tamén é unha galeguización e tamén sería unha acepción dubidosa polo significado. Titiriteiro, que tamén é unha galeguización do termo español titiritero e que non se recoñece no galego. Ademais, tamén contaría como unha acepción dubidosa polo significado que ten. Como curiosidade, teño que contarvos que moitos dos termos que nos enviastes poderíamos agrupalos en tres significados diferentes que non son propiamente o de chafulleiro. Por exemplo, recibimos varios termos que se refiren a ser descoidado no vestir, a vestir roupa sucia ou vella, como bandallo, chanfonetas e chanfón, e godallo, que xa sabemos porque xa falamos do tema, que é o macho da cabra, e godallento. Por outra banda, recibimos tamén uns cantos termos que se refiren a unha persoa sucia, porca, que anda pois desaliñada, que ten falta de aseo. Por exemplo, badanas, baldreu, cas súas variantes, baldroas, baldroias, baldrúas, baldrocas, baldruiro, tamén beldro e pastrán, trafulleiro e trafalleiro, que pasa o mesmo que con chafalleiro e chafulleiro, aínda que o certo é que esta palabra tamén ten o significado de facer as cousas mal, que é o que pediamos, e zalapastrán, que tamén recibimos zalapastroso e zarapastrán. O terceiro grupo no que poderíamos incluír unhas cantas palabras é o que vén significando parvo, que de feito tamén recibimos o termo parvo en sí. E aquí entraría máis ou menos o que falábamos ao comezo de que moitos de vós parece que entendestes a palabra como un insulto en xeral. Estas acepcións serían máis ou menos todas dubidosas porque o seu significado pois non tería nada que ver con chafulleiro, algunhas. Ademais de parvo, recibimos pasmón e trosma, recibimos fato, que aquí hai unha curiosidade, é unha palabra que se usa no norte de Lugo e que é unha variante de fatuo, que vén significando pois apardado. E recibimos marzoas, que non consta e polo tanto non estamos seguros deste significado, pero supoñémolo porque o seu significado pode estar relacionado co termo marzoco. A palabra marzoa en sí refírese ou a un arbusto ou a unha egua estéril, polo tanto non lle vemos aí moita relación. E unha semana máis temos termos que non constan. Baldrapo, brozas, hai brozán, que é un mentireiro enredador. Esgulerpado, que tamén está relacionado co do vestir. Parece derivado de golerpa, que ten os significados de persoa delgada, touciño ou a pel da ubre. Quizáis de touciño pois tome o significado así de suciedade. Fochanqueiro, de fochanca, evidentemente, pois queremos entender que sería polo tema de mancharse nunha fochanca ou algo así. Fouzas, terá que ver con fouce, co instrumento de cortar, ou con fouzas de ser un folgazán. Tamén recibimos foucellada e fouciñas. Tamén temos unhas poucas dubidosas. Parvo e papón, que xa as comentaramos, borracheiro e vago. Pero recibimos moitas máis que hai que comentar e que, por certo, propiamente non teñen exactamente o significado que buscábamos, pero que máis ou menos se poden interpretar. Argalleiro, badúas, calamidade e desastre, desordenado, distravagante, que pode ser unha deformación de extravagante. Esnaquizatodo, que é unha formación de significado evidente. Fuchicas, larafuzas, merdeiro e porco, que ambas as dúas teñen máis ou menos o mesmo significado. Langrán, desorganizado, Marfalleiro, que é o significado tal cal que pediamos. Sen xeito, que é unha formación obvia da que todos entendemos o significado. Tolai, que virá de tolainas, supoñemos, de tolo. Trangalleiro, que tamén ten o significado tal cal de chafulleiro. Trasto e zarangalleiro e zarapalleiro, que as dúas teñen un significado tal cal de chafulleiro. Esta semana o termo deu pé a menos expresións que normalmente, pero aínda así temos tres que queremos destacar para rematar este Instagal. Recolles o millo e deixa a vaga, non fas unha ao dereito, e sen xiria nin xeito. E con isto damos por rematada a sección desta semana. Agardamos que aprenderades con este vídeo e moitas grazas por estar aí e por seguir respondendo ao Instagal. Chao, ata a semana.